arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Max, o insomne. Este é o mellor xoga as lianas, Flip. Teño unha pequena vantaxe. Teño 4 mans. Oh, ai, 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 ai. Nananiaron. Pero eu son o máis rápido. Ui. Estás ben, Willy? Claro que estou ben. De todos os xeitos, este xogo é moi aburrido. Ai, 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 ai. Oh, que che pasa, Max? Hai varios días que non durmo. Na miña casa hai ruidos que dan medo. Estou aterrado. Non podo seguir vivindo aí. Oh, pobre Max. Ai. Ben, é o teu día de sorte. Estás a piques de coñecer o super equipo de descubrimento de túneles. De veras, onde está? Somos nós os 4. Está Max, o especialista do mundo dos túneles. E Flip, o líder do equipo, que o sabe simplemente todo. E Willy, que cheira ao perigo. Quen? Eu? E eu son... ben, eu son Maya, máis nada. Imos ver cal é o teu problema para deixarche a casa silenciosa e segura. Faríades iso por mí? A túa casa está genial, Max, e non é tan escura. Sí, hai unha luz aquí e outra ali. Pero non en todos os sitios, porque facer os buratos de luz dá moito traballo. Pois, non oio ruido extraño ningún. Non detecto perigo ningún no aire, así que veña para casa. Entendo o que queres dicir. Max! Willy! Ai, pode ser unha toupa. Un monstro. Os monstros non existen. Ninguén debería ter o dereito a ocupar a casa do outro desta maneira. Sigamos eses ruidos e botémolo invasor. Lembra que eu cheiro o perigo. E agora fede a super perigo. É hora de seguir, amigos exploradores. Adiante xa! Vamos ser de valentes. Por aí. Willy! A dereita!
Bule, bule. Non fai falta que o repitas, xa te oín a primeira vez. Maia? Que me dixo? Dereita ou a esquerda? Ai, perigo pola dereita, así que esquerda. Ai, Maia, agarda por min! Cheírame a perigo! Maia! Perdeuse Willy e está el só. Probablemente teña moito medo. Podes nos levar onde el? Hai dúcias de túneles. Willy, que ves alrededor de ti? Nada de nada! Ai! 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 Vexo un cogomelo grande! Ai, hai cogomelos en todos os sitios. Ah, sei onde está ese cogomelo grande. Willy! Alto! Antes de que digas nada, deixo o teu equipo de túneles. Teño fame, estou canso e quero ir á casa e dormir. Eu tamén, estou esgotado. Señores, tendo en conta o voso mal estado, por que non vos convertedes no noso equipo de vigilancia exterior? Claro, boa idea. Situádamos nos buratos de luz da pradería. E podedes pedir axuda se oídes algo. Perfecto, vamos. Ai, miña casiña, meu lar, onde o sol está a quentar. Non deberíamos estar vixiando. Xo sei. Pero tamén teremos que comer, ou... Uou, que fondo terá isto? Ui, é máis fondo ca fondo. Malas hai! Que pasa aí abaixo? Temos que mirar desde máis preto. Rápido, fai outro burato. Ai, ai, malas! Ai! Ñáscalos! Ai! Flip, isto non ten graza, corre! Tranquila, Maia, teño todo controlado. Teño todo controlado, teño todo controlado. Mule, Flip! Ai! Mule! Ai! Grazas a que teño 6 patas. Oh! Estamos atrapados. Ao mellor están cubertos de follas. Despois do último trebón, Shelby quería limpar todo comigo. Pero hai días que non o vemos. Shelby eche así, xa sabes. ¡Ayuda! ¡Ayuda! Está detrás da parede. Que facemos agora? Quizáis comezando por arriba, Maia. Con 6 mans isto vai ser moi rápido. ¡Ayuda! ¡Ayuda! Hey, Max, atopei un! ¡Ayuda! Son eu, Willy.
a piques de resolver un misterio. Axuda! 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 Oh, mira, Maia. Axuda! Só é o vento. Creo que o son está amplificado por esas palletas. Ai, axuda! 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 Unha casa de caracol. Shelby. Sí! Oh, por que tardastes tanto en chegar aquí? Levo moitísimo tempo pedindo axuda. Ui! Libre! Maia, Flip, estades ben? Estamos ben. Mirade quen está con nós. Maia, pois sí que tardaches ben. Que? É unha chanza. Pasei os peores momentos da miña vida despois de caer nun dos teus feos, lamacentos e noxentos túneles. Pero xa pasou todo, Max. O ruido extraño era el. Estaba atrapado aí abaixo nun dos teus túneles. Veña, todo o que acaba ben está ben. Vamos, dadevos a man.